Planteaxe vos estudar veterinaria? Pois acompañádenos, miñas rulas. Xa está aquí, xa chegou a patrulla canina. Se hai algún problema no Xuvenciencia, a patrulla canina vai nos solucionar. Iago, Ana, Lu, Maru, Galir, Ángela, xa está aquí, xa chegou a patrulla canina. Estos días estiveron cheos de emoción, aprendizaxe e dedicación polos animais. Nas consultas, con Óscar e Inma, vimos como atender a un paciente e como determinar un diagnóstico, tendo guerra con algún que outro para que se quedase quedo. A parte, levamos as probas obtidas ao laboratorio con Almudena e Saskia para interpretalas e obter un diagnóstico máis fiable e empregar un medicamento máis axeitado. Tampouco faltaron as risas dentro de cirurxía con Antonio, que aparte de ser veterinario podería ser comediante. No quirófano vimos moitas operacións curiosas, sen dúbida dende a extirpación dun tumor ata a extracción dunha espiña, sendo os animais preparados anteriormente por nós, encargándonos de sedalos, poñerlles as vías e máis cousas. Mais non todo foi da cor da rosa. Tivemos algún que outro contratempo, pero rapidamente nos recuperamos e volvimos á acción. Pois xa sabedes, meus anxos, se vos gustan os animais e máis a mediciña, Esta é a vosa carreira.